No inverno de 1887, Van Gogh estaba asqueado de estar en París. Polo clima, se recordo deste, e polas relacións sociais. Estaba deseando fuxir a Arles, a soleada Arles do sur de Francia. Naquele inverno relacionouse moito con Serato, o gran precursor do puntillismo, e sofriu influencias do mismo, as cales aplicou a súa propia técnica e mestría. Daí que elaborou outro dos seus autorretratos. Na súa etapa en París, como non tiña cartos para modelos, fixo 35 dos seus 35 autorretratos. Os outros seis non sei exactamente. Supoño que algúns irían en Arles. E dai elaborou o autorretrato que vamos a ver sempre. A continuación desa etapa marchou para Arles e ali fundou a escola de arte que soñaba con o seu odiado e querido amigo Gauguin. Ao cal lle dedicou os xirasóis e decorou a súa habitación con varios cadros de xirasóis porque sabía que a Gauguin lle gustaba. Ahora foto